Ora, moi bons días. Son Marcelo Pires e estamos aquí un grupo de alumnado do IES Ramón Cabanillas. Bos días, Eloi. Moi bons días, Marcelo. Pois eso, participando na radio escolar, premios José Hermida. Os mércoles é habitual ter a xente nova, maravillosa, hoxe de Cambados, aínda que non todos os alumnos do Ramón Cabanillas son de Cambados. Temos aquí exemplos de alguna persona que nos decía que viñan de... E cantos sodes, Marcelo, sabes, máis ou menos? Somos máis ou menos aquí 50 alumnos. 50, sodes aquí? Pouquiño menos, 31. 31. Ten razón, porque na radio non se ve, entonces sí que pero estamos cantos, 31? 30. 31 máis 3 profesores, máis os que estamos aquí na casa, máis Tino Cordar, que é o primeiro teniente alcalde e ex-alumno, precisamente, curiosamente, do IES Ramón Cabanillas. Señor Cordar, moi bons días. Moi bo día. Tanta xente nova en Cambados, Sí. Bueno, é curioso como na radio escolar xa leva participado 3 colexios ou institutos de Cambados. Hai moita xente nova en Cambados. Bueno, temos unha mocidade moi dinámica, Sí. activa e con ganas de, en fin, de facer pois cousas que dende logo pois contribúen tamén a ilusionar, non, o futuro de Cambados. Lucía, cantos anos tes? Teño 12 anos. 12. O señor Cordal ten algúns máis, pero foi alumno... Os cantos máis. Un cantos máis. Que recordos? Un ten recordos do instituto do colexio onde estuvo? Sí, claro, a ver, no caso do Cabanillas, podo decir que foron probablemente os 4 mellores anos, os máis felices, non? Coincide ademais con unha etapa, pois, a ver, daquela ia ao instituto entre os 14 e os 18 anos. O sea, plena adolescencia, cando descubres moitísimas cousas na vida, e eu lembrome con moitísimo cariño e dende logo, pois, foron anos moi felices. Sí. Sí. Bueno, pois moitas gracias por vir aquí. Se me permite, os meus colegas todos que están aquí sentados alrededor da mesa, pois imos a facer, sobre todo eles, algunhas preguntas. Marcelo, tienes alguna pregunta para o señor Cordal? Por que non se puxo a vila navideña en Feciñáns? Ole, Boa pregunta. empezamos ben, Sí. A ver, por un lado había unha denuncia, a ver, dunha asociación que a cal temos boa relación, que é a Asociación de Amigos de Feciñáns, que basicamente se dedica a protexer o Pazo de Feciñáns e a súa contorna, e aí hubo unha denuncia ante Patrimonio da Xunta e tamén ante a Valedora do Pobo, na que se dicía que facíamos demasiados eventos en Feciñáns e ocupábamos a plaza durante demasiado tempo ao longo do ano, tapando en certa medida e, bueno, restando un pouco de valor ao Pazo, non? E unha das actividades, non, nas que máis se incidía era precisamente al día de Nadal, porque claro, para facer al día de Nadal tens que empezar a construíla prácticamente a mediados de outubro e ata que pasa o Nadal, é dicir, ata a segunda semana de xaneiro non se empeza a retirar, eso supón prácticamente 3 meses ali. Marcelo, é curioso, non? Que ti facías unha pregunta e tu me dices, pero por qué? Cando obtemos unha resposta, ao mellor xa entendemos máis o porqué das cousas, non? Sí, claro. Sí. Non te olvides nunca de chegar para o micrófono, non, Marcelo? Non para escoitar, sino para falar, sí. Lucía, e ti, que tens alguna pregunta? Sí, que papel tes no Concello? Uf. Vai na resumir, A ver, son, digamos que o segundo despois do alcalde, o alcalde Samuel Lago, eu son, digamos, son o número 2, o primeiro teniente de alcalde. E despois hai 2 formacións máis, está o LEGA, está Cambados Pode. Somos 4 partidos que nos tivemos que poñer de acordo para gobernar, o Partido Socialista, que é o partido do alcalde, somos Cambados, que é o meu, o LEGA e Cambados Pode. Eu somos o segundo da volta, digamos. Que pregunta agora Damián, ven a casa a pelo, e sodes 4, que tal, pero a túa pregunta que era outra vez, que? Por que non fixeches máis parques para nenos máis ou menos adolescentes? Gustaríanos facer pois máis cousas para adolescentes. O recurso que ten o Concello de Cambados é bastante limitado. A xente pensa en Cambados a veces como a gran cidade, porque é moi coñecida e a verdade é que ten actividade como prácticamente dunha cidade, pero temos uns orzamentos moi limitados. Por exemplo, en comparación con Vilagarcía, que ten 4 veces máis orzamento que nós. Sí que hai varios proxectos aprobados, hai un skate park
que está aprobado por uns problemas precisamente nos terreos do Pombal, e aí que a demarcación con costas que parece ser que se despesa e sí que se poderá facer definitivamente ese skatepark, e tamén se estaban traballando nun proxecto dunha pista polideportiva tamén para esa zona do Pombal, pero recoñezo que hai necesidade de facer, pois digamos, máis pistas, máis parques, máis espazos de lecer para a cidade. María, ti? Eu quería saber canto diñeiro destinades ao Concello en educación pública nos institutos que tendes ao Ayuntamento. Os concellos non temos competencias directas sobre educación, sobre ensino. Non solamente temos competencias, bueno, ni siquiera, o sea, non o que nos encargamos, digamos, por delegación da Xunta, no mantemento dos colexios. Ni siquiera no caso do instituto nos tocamos o mantemento, o sea, solamente os colexios, e falamos de limpeza, de pequenos arranxos, non? De pequenas cousas que se poden facer, pequenas obras, non? Pero non temos realmente competencias, como non as temos en sanidade, pois tampouco as temos en educación. Ainda que de vez en cando mandenlle facer máis cousas da que lle corresponde, pero bueno, Alba. Xa sabedes que orquestas van a vir a Cambados no Albariño? Sabía que me iba a desfacer esa pregunta. A ver, ainda non vos lo podo decir, porque normalmente o Albariño faise a través dunha presentación onde están todos os medios de comunicación, e se digo aquí na SER, que é unha casa a que lle temos moito cariño, pois enfadanse os demais medios de comunicación. Podeche decir que vai haber unha orquesta moi grande a Panorama no Albariño, e vai haber dúas orquestas tamén máis coñecidas, pero bueno, ainda estamos traballando no cartel. Temos aí que facer a presentación no seu momento, non podemos adiantar agora. Iago. Por que deixachedes varias construcións á metade? Varias construcións á metade. Alguna de la acordas, sí? É a que está cerca do Pombal, que é un edificio moi grande que só ten a metade construída. É unha propiedade privada, eso non foi cousa nosa, eso no momento en que xurdiu a crisis, aí, pois, no ano 2008, ese edificio estábase construindo por unha promotora privada e chegou a crisis, tuveron problemas de financiamento, económicos de pago e pararon. Xa nos gustaría a nós que non somente ese edificio, senón algún máis pequeno que están parados se puderan realmente pois finalizar, porque hai moita demanda de vivenda en Cambados, é unha pena que ese edificio esté sen rematar, pero non depende do Concello. Están nas privadas. Os que dependen do Concello xa están todos, ou como di Iago, ainda queda algún por rematar? Hombre, temos cousas aí que facer, obviamente. Hai varios proxectos de obras moi importantes en Cambados. Rodrigo. Canto costa facer a festa do Albariño? As atraccións, contratar as orquestras? Aí se vai mitad do presuposto, casi. Custa moito, a ver, nos para festexos realmente temos 360.000 euros, vale, que che pode asegurar que non chegan, realmente custa bastante máis. Temos axuda de patrocinadores, bueno, a propia Xunta, a Deputación de Pontevedra, patrocinadores privados, e despois cos ingresos que facemos, precisamente o que cobramos ás atraccións, aos postos ambulantes, ás food trucks, etc., pois conseguimos recaudar pois alrededor de 200.000. Pero a festa custa máis, e ademais cada ano custa máis, porque todo sube, prácticamente os prezos despois da pandemia cuadriplicáronse, e é unha festa das máis importantes de Galicia e hai que facer as cousas ben, seguridade, limpeza, en baños, etc. Pois é verdade, en nombre de Diego, que iba a facer unha pregunta pero non a pode facer xa, non temos tempo, de Alba, de Rodrigo, de Olivia, de Iago, de Damián, de Marcelo e de Lucía, moitas gracias por estar connosco. Sabemos que dentro de media hora ten que estar en Pontevedra, e agora imos a entrar no tempo da opinión, e máis vamos a escoitar a nosa compañeira Luz Espino. Pois moitas gracias, encantado de estar aquí. Espera que te vai a saludar Luz, ¿Qué tal? Saludos. Si nos pide un aplauso, dame un aplauso. En el tiempo de la opinión y en Radio Arosa con 30 alumnos de IES Cabaligas de Cambados. Chavales, ¿qué tal? Buen día, buen día. Buen día.
Acompañados polo teniente alcalde desta localidade de Cambados, Tino Cordal, tamén os saudamos. Que tal, moi bo día, que tal eses rapaces? Moi bo día, moi ben, moi ben. Notase que son rapaces cambadeses, a maioría deles polo menos. Fan preguntas difíciles ou non? Bueno, algunha, a verdad, que é bastante difícil, sí. Pero bueno, de eso se trata tamén, non? De que nos poñen a veces en apretos os representantes políticos, non? Os seus representantes tamén, non? Por certo, para todos, saben que teñen unha rodaxe, teñen aí a alguén como Óscar Casas, tamén o pontevedrés Francis Lorenzo grabando unha película, non? Sí, estivo en Cambados grabando, pois a semana pasada, concretamente coincidindo co Antroido. Estiveron rodando en Cambados. Porque parece que a temática está relacionada con eso, co Antroido. Me has robado el corazón, sabes de pouco. Ainda están esta semana ou xa non, señor Cordal? Bueno, quedan ainda un pouco, pero bueno, boa parte do, digamos, do traballo está rodado. Eu podría decir algo máis sobre o argumento, pero non quero que non proceda. Non sei, din que non se pode desvelar, certamente. Moi ben, pois moitísimas grazas. Sabemos que ten prisa vostede porque ten outra cita, así que moitas grazas por este tempo. E de seguido saudamos tamén a Olivia e a Marcelo porque van a colaborar neste tempo de la opinión. Un tempo no que se saben vostedes que comeza sempre coa información, as novas, Ramón Mella, Jorge Expósito, cando cuidades. E agora, as novas locais. Do colaborario, os números, sí? Os números. Olivia, alumna do IES Cabanillas de Cambados. Que tal, bo día, como estás? Ben, Nerviosa? un pouco, bastante. Non, muller, que tes aí os teléfonos diante. Podes dicírnolos? 986 108 100, 986 108 101. Fantástico. Marcelo, ti tes o WhatsApp, non? Sí. Pois imos alá. 607 940 290. Perfecto tamén. E despois estabades nerviosos. E o estades a facer moi ben. Moitísimas grazas. Despois repasamos e repetimos, de acordo? Ben, a iniciativa pareceme superinteresante e máis nun centro no que estamos apostando polo audiovisual, entón os premios José Hermida pois, son un aliciente máis, non? Máis que nada pois, para que participen e podan non só meterse no que algo que podemos fabricar a través da vista, senón tamén do oído que é superimportante, non? E nesas estamos. Gustoume moito todos os mecanismos que ten para chegar de, por exemplo, da radio de aquí, por exemplo, de Vilagarcía ata Meaño, ata Ribadavia. A min sorprendeume bastante o equipo que teñen, todos os micros, os altavoces, a tecnoloxía que hai xa fai desde bastantes anos atrás.